noites, sexan benvidas e benvidos a información en Estrada Televisión neste día martes, abrindo o mes de maio, no que a gran nova chega dende o Diario Oficial de Galicia, ou, por así decirlo, dende a Xunta de Galicia, xa que o plan sectorial para a cidade do Moble da Estrada hoxe empezaba a súa andaina en canto a exposición pública. Por lo tanto, a partir de 2 meses estará exposto para as oportunas alegacións e ao mesmo tempo para finalmente empezar xa o que é o proceso administrativo definitivamente para tan ansiada cidade do Moble. Por certo tamén que no Concello da Estrada aínda non teñen a documentación pertinente. En principio, mañá ou pasado poderán contar con ela, digo yo, para aquelas persoas que queiran ver esa documentación no Concello, e terán momentáneamente que dirixirse á página web da Consellería para analizar polo miúdo a situación na que en principio queda esa cidade do Moble da Estrada. É unha boa nova do día, a outra chega dende o paro. Baixaba por primeira vez en Galicia o paro, parece que repunta a situación de emprego, ou ao menos deixa de sufrir a sangría permanente de parados a nosa terra. E a terceira das novas chega dende o mundo político, xa que xa se anuncia a visita de José Blanco, Pepiño Blanco, o ministro de Fomento á Estrada. Estará na festa dos socialistas prevista para dentro de uns días. E por outro lado, tamén en capítulo político, o Partido Popular, que a través de un comunicado criticaba a acción do goberno municipal estradense sobre a praza de Abastos. Agora lles contamos toda a información, pero antes, como cada día, en titulares lembramos os principais argumentos que a partir de agora conforman os vindeiros minutos de información aquí, na súa casa, en Estrada Televisión. O proxecto sectorial da cidade do Moble da Estrada e o informe de sostenibilidade ambiental relativo ao mesmo estarán sometidos á exposición pública durante 2 meses, tal como establece o anuncio que hoxe publica o Diario Oficial de Galicia. O número de desempregados registrados nas oficinas dos servicios públicos de emprego en Galicia descendía en 2.533 personas en abril respecto a marzo, o que representa unha baixada do 1,07% na comunidade galega. Adquire unha característica que lle quixemos dar dende sempre, que non só sexa un museo, senón que sea un espacio vivo e un espacio ao servizo, evidentemente, do mundo da madeira e do moble, pero tamén da cultura. O 14 de maio, Xosé Luna. O 8 de maio, o PSDG PSOE da Estrada celebra a xuntanza anual coa presenza do ministro de Fomento, José Blanco. O que era antes o apartado B dos clubs, pois había o que era o número de fichas e equipos federados estaban, digamos, mezclados. Era moi difícil neste caso pois poñer un equipo e 25 fichas, non? Bueno, para que fagan unha idea, pois eso para determinado deporte sirve, pero encadrar nesas dúas condicións moito, Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro.
Entramos en materia informativa coa primeira das boas novas e é nada máis e nada menos que xa dende hoxe quedou publicado no Diario Oficial de Galicia e durante 2 meses estará exposto o que é o informe sobre a cidade do Moble, en definitiva o primeiro paso administrativo de cara á cidade do Moble da Estrada. O proxecto sectorial da cidade do Moble da Estrada e o informe de sostenibilidade ambiental relativo ao mesmo estarán sometidos a exposición pública durante 2 meses, tal como establece o anuncio que hoxe publica o Diario Oficial de Galicia. Durante este prazo, contando a partir xa da publicación do anuncio no DOGA, os interesados poderán consultar os documentos nos servizos centrais do Instituto Galego de Vivenda e Solo en Santiago de Compostela e no Concello da Estrada a partir de mañá, ademais de presentar diante do Instituto os alegacións e documentos pertinentes, ademais dos justificantes que estimen oportunos. O proxecto sectorial da cidade do Moble foi declarado de incidencia supramunicipal por acordo do Consello da Xunta de Galicia o 15 de abril de 2010. Este proxecto supón unha modificación respecto ao que xa estaba en tramitación, ao ter en conta os condicionantes medioambientais, a presencia de elementos ambientais de especial relevancia, como o río Liñares, ou tamén Regueiro de Matamolleres e o humedal de Lagartóns, catalogado por Inventario de Humedais de Galicia. Ademais, créase unha zona industrial que permite a conformación da futura cidade do Moble e establecense zonas específicas para actividades vinculadas ao sector do moble, con localización, xeometría, dimensións e usos especializados. Ademais, a ordenación planteada é compatible cas actividades no uso da zona, vinculadas principalmente á Estrada Nacional 640. A futura cidade do Moble ocupará unha superficie de algo máis de 350.000 metros cadrados, dos que algo máis de 220.000 corresponden a solo industrial e o resto a servicios comuns, equipamentos, zonas verdes, rede viaria, aparcamento e outros. Como lle decimos, aínda non está esa documentación no Concello da Estrada, contase que entre mañá e pasado poidan ter xa esa documentación. Aquelas persoas interesadas poden achegarse á páxina web da Consellería do Instituto Galego de Vivenda e Solo para analizar polo miúdo a situación e, por suposto, empezar xa a preparar as posibles alegacións. A outra nova chega dende o mundo do paro e é que por primeira vez repunta, neste caso, o emprego, en definitiva, o paro que descende. O número de desempregados registrados nas oficinas de emprego de Galicia descendía en 2.533 personas en abril respecto a marzo, o que representa unha baixada do 1,07% na comunidade galega, que registrou deste modo a sexta caída máis pronunciada do Estado e pechou o mes con 233.916 parados. En toda España, o número de parados baixou en 24.188 personas en abril, un 0,6% respecto a marzo, polo que o volumen total de desempregados situábase en 4.142.425 personas, segundo indicou o Ministerio, que confirmaba os datos filtrados o pasada fin de semana. As cifras de desempregados siguen amosando aumentos nas taxas interanuais, de modo que na comunidade galega o número de persoas que busca un posto de traballo medraba en 23.254 en abril e ao mesmo mes do ano pasado, o que supón un aumento do 11,04%. Galicia volve a registrar un descenso no número de parados despois de 9 meses de incrementos. A maior parte das persoas paradas en abril eran mulleres, pois estaban anotadas 125.439 nos servicios públicos de emprego, o que representa o 53,63% do total, e un descenso do 0,45% en relación ao mes de marzo. Por súa parte, o número de homes ascendía a 108.477, de modo que a cifra de parados era do 46,37% do total de datos que en abril experimentou tamén unha reducción a nivel interanual maior que no caso das mulleres, pois caía nun 1,78%. No apartado político, dous apuntamentos. Por un lado, a festa anual do PSDG-PSOE da Estrada, que, como les dicíamos, abrindo este informativo, contará coa presencia do ministro de Fomento, Pepe Blanco. O vindeiro 8 de maio, ás 9 da noite, a agrupación local do PSDG-PSOE celebrará a xuntanza anual de confraternidade, a que están convidados a participar todos os militantes e simpatizantes do partido. Terá lugar no recinto feiral, unha cea de confraternidade para cal as invitacións que teñen un custe de 22 euros poden xa retirarse. Neste encontro contase coa presencia dun importante grupo de cargos orgánicos institucionais do partido.
Entre os que acompañarán ese día aos militantes da Estrada estarán José Blanco, ministro de Fomento, o delegado do Goberno e do Estado en Galicia, Antón Louro, o subdelegado do Goberno en Pontevedra, Delfín Fernández, o secretario xeral do PSDG-PSOE de Galicia, Pachi Vázquez, o secretario de Organización do PSOE de Galicia, Pablo García, o secretario de Organización Provincial e deputado autonómico, Modesto Pose, o deputado no Congreso, Luís Piña, os deputados autonómicos Carmen Cajide e José Manuel Laje Tuñas e outra xente dentro do organigrama do Partido Socialista. As persoas que queiran asistir poden recoller as súas invitacións ata o xoves na sede do partido. E por outro lado, se contábamos onte que o Concello da Estrada solicitaba unha subvención para o arranxo da Praza de Abastos, pois ben, hoxe o Partido Popular envía un comunicado de prensa no que o seu voceiro José López considera que é un parche o que se pretende dende o Goberno Municipal estranense con referencia á Praza de Abastos. O voceiro do Grupo Municipal da Estrada, José López, consideraba un parche e un despilfarro a intención do goberno local de investir 562.000 euros nun proxecto de reforma da Praza de Abastos que, na súa opinión, non deixa de ser unha solución transitoria que non soluciona nin os problemas dos comerciantes da praza nin os dos estradenses que van a ela a comprar. Segundo López, no entorno da Praza de Abastos é preciso unha actuación urbanística integral e de futuro que inclúe a dotación de un parque subterráneo que contribúa a dinamizar os problemas de estacionamento, circulación que actualmente hai no pobo. O voceiro popular amósase disposto a sumar forzas co alcalde para traballar na posibilidade de un futuro polo ben da Estrada. O Concello ven de realizar un investimento importante de acondicionamento da praza e agora fala doutro investimento importante para mellorar a situación do edificio. E mañá, di López, falará doutro parche máis. No Partido Popular pensan que este non é o camiño a seguir. Ese dono, di o comunicado de prensa, quere falar en serio da proposta que se lle fai, estaremos encantados de sentarnos con el para sumar esforzos. Do contrario, o Partido Popular traballará pola súa conta para definir, xunto cos comerciantes e os veciños, un proxecto ambicioso e de futuro para toda a zona. Mantemos aínda a páxina municipal, estamos a peques de chegar ao Día das Letras Galegas e hoxe presentábanse as actividades das letras galegas en rolda de prensa. Presentamos o programa que se fai en colaboración con outras entidades e sobre todo coa editorial Fervenza con motivo do Día das Letras Galegas este ano dedicado ao Xío Novoneira. Ben, o programa comenzará como estades vendo pois o 5 de maio e rematará o 17 de maio o propio Día das Letras. O 5 de maio comenzará no Instituto García Barros ás 12:30 cunha conferencia, cunha actividade que non é só conferencia, senón que inclui outra serie de cousas de Neira Vilas, de don Xosé Neira Vilas, que se repetirá ás 3:30 da tarde no Colexio do Foxo. O 6 de maio pois haberá na Estrada unha concentración de escolares para facer o correlingua, calculase sobre 1.500 os que poden participar neste correlingua que este ano pois ten un significado moi especial na defensa da nosa lingua. O 7, 8 e 9 de maio vai haber palabras encadeadas de Talía Teatro no Teatro Principal a partir das 9 da noite, pero vai ser unha representación un pouco sui generis, que quere dicir que non vai ser o público non vai estar no mesmo sitio que acostuma, senón que vai haber algo diferente. O 11 de maio, arredor de Uxío Novoneira, unha conferencia, unha charla lúdico-pedagóxica de Brais Fernández, vamos a, como outras actividades que imos a ter, vamos a trasladala a un novo recinto, un recinto que recién temos inaugurado, que é o MOME, co cual o MOME adquire unha característica que lle quixemos dar dende sempre, que non só sexa un museo, senón que sea un espacio vivo e un espacio ao servizo, evidentemente, do mundo da madeira e do moble, pero tamén da cultura. O 14 de maio, Xosé Luna
en vez de facer de dar unha conferencia sobre o románico, pois tamén será unha vivencia do románico, porque levará os ouvintes, os escoitantes, pois en vez de telos sentados nunha cadeira escoitando, pois levaráos hasta a iglesia de Ouzande, que é un retrato moi vivo e moi exemplar do que é o románico, e así sobre a práctica pois explicará mellor o románico, sin duda alguna. Ao mesmo tempo, o mesmo día, ás 20 horas, farase a entrega dos premios do concurso que organizou FESAMPAS de relato curto entre os membros da comunidade escolar, perdón, entre os alumnos, non os membros da comunidade, entre os alumnos de todos os institutos e de todos os colexios da Estrada. Foi un grande éxito de participación e pensamos que tamén de calidade. O 15 de maio, que xa estamos en sábado, presentarase tamén no MOME, no Museo do Moble da Madeira, a partir das 7 da tarde, cadernos de teatro da editorial Fervenza, e ao mesmo tempo haberá unha conferencia fantástica por Teresa González Costa alrededor da historia do libro. Quero suliñar unha vez máis isto, de que este acto se faga tamén no MOME. O 15 e 16 de maio temos previsto tamén facer unha mostra de venda do libro galego aquí alrededor do Concello, aproveitando tamén a feira de artesanía. O 16 de maio destacaríamos sabemos que vai ser un gran exemplo do emprego do noso idioma, o que vai facer don Olimpio Arca Caldas no pregón da Festa do Salmón. Por iso destacamos aquí ás 12 da mañá no Teatro Principal. E o 17 de maio, Día das Letras, haberá a entrega do Premio de Poesía Belina Valladares, que se fai aquí nesta mesma sala de plenos. Despois, o manifesto que se lee sempre todos os anos durante a ofrenda floral diante do monolito a Marcial Valladares na Alameda, manifesto de Fernando González Graña, e ao mesmo tempo actuará a banda de gaita de Barbudo, como é tradicional neste acontecemento, que se realiza ás 12 da mañán todos os 17 de maio nos nosos xardín municipais. E tamén ás 20 horas no Teatro Principal estrearemos unha curta de produción Trípode aquí dos nosos veciños da Estrada, que Todos Perden. E con isto remata o programa, creo que completo e moi ben elaborado do día da Semana das Letras ou das Xornadas das Letras Galegas 2010. Orador, e penso que é un programa, como decía o Concelleiro de Cultura, un programa moi completo, un programa moi elaborado. Eu penso que como estradense pois temos que estar orgullosos de ter un mes das letras confeccionado desta maneira. Temos desde cine, temos música, temos teatro, presentación dos libros, charlas, un pregón, a visita do escritor, duns escritores máis sobranceiros que temos, como Xosé Neira Vila. Penso que temos de todo, e o único desde aquí pois pedir, como é lóxico, a participación da cidadanía, a participación da xente en todos estes actos que se van celebrar, pois a máis grande parte deles no Teatro Principal e outra boa parte pois no MOME, non? Como decía o Concelleiro de Cultura, penso que é un acerto pois ter ese museo xa emblemático pois como un espazo dedicado á cultura. Penso que nada máis, dar noraboa ao Concello por esta excelente programación, a Concellería de Cultura, por suposto, porque penso que é un traballo ben feito, e o gallá que bueno, pois que a xente participa, como estamos seguros que a hora de facer esta programación pensamos en que fose diversa,
que fose atractiva, sobre todo pos momentos especiais que está vivindo a lingua, non? En que se está estigmatizando moitas veces o feito de ter un idioma propio máis como un problema que como unha vantaxe, non? Precisamente creemos que se debe aproveitar o Día das Letras Galegas e a ventaxe de ter un Día das Letras Galegas que se celebra como se celebra en moi poucos sitios. Moi poucos países poden presumir de ter un Día das Letras Galegas festivo, por exemplo, non? É tan popularizado como está aquí. Entón, seguindo máis que nada esas directrices, pois procuramos ter un pouco de todo, como decía, vamos que antes me antecedendo a palabra, non? Tanto o concelleiro San Martín Ovelleiro como Luna, dende teatro, música, tamén presentacións de libros, como non, tamén se vai falar de Uxío de Lagoneira, ou autora que se dedica este ano ás letras galegas, o poeta do Caurel. Quizáis habería que significar un pouco que incorporamos o tema do audiovisual, non? Estamos convencidos de que se alguna maneira hai de chegar directamente no futuro, polo menos a gran parte da poboación, é por medio do audiovisual, non? Na Estrada temos a gran fortuna de contar con unha empresa que se ven nova neste ámbito, si empeza con un montón de ilusións, con un montón de galardóns que se levaron, como a Producións Trípode, e quixeron estar presentes tamén na celebración do Día das Letras Galegas coa proxección, coa estrea deste Todos Perden, a súa primeira produción en galego, por certo, non? Por iso lle dimos un pouco un trato preferente a poñelo o Día das Letras, pero todo o demais non desmerece para nada esta última parte, non? Desde a presentación dos cadernos de teatro de Fervenza, con esa conferencia fantástica por Teresa González Costa, que eu creo que toda unha experiencia moi boa e novidosa, co concurso FESAMPAR de relato para nenos, coa participación dos centros de ensino, como vedes, tanto do Foxo como do García Barros, como do Pérez de Biondi, están por aí, FESAMPAS, a Federación de Asociación de Nais e Pais. Pretendemos tamén, como xa apuntaba tamén o concelleiro, darlle un contido ao Museo do Moble, que non só dentro do seu proxecto inicial non só pretendemos que sexa un Museo do Moble, como comprenderedes, senón un foro máis de cultura e dinamización social dentro da Estrada, que terá como fondo evidentemente o moble ao desenvolvemento económico, pero que con esta programación xa das Letras Galegas ali queremos botar a andar tamén como centro que irradia cultura, que irradia motivos para poñer en marcha a sociedade estradense. Tamén en rolda de prensa era un momento para as subvencións deportivas. A Concellería de Deporte, o Concelleiro de Deporte, Xoan Carlos Castro, falaba das concesións que se farán aos distintos clubes da Estrada. Agás, obviamente, o Club Deportivo Estradense que está nun réximen especial. Repetir que son as bases idénticas, salvo en algún concepto que pasaremos despois a detallar, idénticas, como digo, as da edición anterior do ano pasado. O importe a repartir son 106.000 euros, dos que un máximo de 6.000 euros se destinará a solicitudes formuladas por deportistas federados. Bueno, decir que aquí nesta convocatoria non se veu reducida na elaboración dos presupostos. Teño que reconocer que houve que recortar para a elaboración dos mesmos ou xa o ano pasado, pero o que é as subvencións a deportistas pois non sufriron recortes, non? Neste caso pois estamos contentos. Noutros concellos pois igual a cousa se veu un pouco minorizada. Aquí manteñes, non? Bueno, como eu decía, son prácticamente idénticas ás de outras ocasións. Seguimos por potenciar o deporte de base, premiar todas aquelas instalacións que sean particulares e non municipais. Cambian un par de cuestións, son mínimas, depende, porque algunha delas nos quedara sin concretar outros anos, pero este ano chegamos a concretarlas. Unha delas é a hora de solicitar documentación, ou neste caso aportar documentación aos clubs, pois no tocante ao apartado, o que era antes o apartado B dos clubs, pois había o que era o número de fichas e equipos federados estaban, digamos, mezclados, non? Era moi difícil neste caso pois poñer un equipo e 25 fichas, non? Para que se fagan unha idea, pois eso para determinar o deporte sirve, pero encadrar nesas dúas condicións
diversos deportes, por exemplo, o tenis é moi complicado. Entonces, o que fixemos foi separalo, puntualo por separado, fichas, as 35 fichas levaron a puntuación, un equipo levaron a puntuación. A partir de aí para arriba, pois irá por separado e terá a puntuación que lle corresponda en cada caso. Iso é unha das pequenas retoques que vimos que había que facer. E outro é, pois, que sí que solicitamos a nivel de formación dos técnicos formadores de base. Isto vai máis ben en específico para todos aqueles clubs que teñen categorías de base e no que, gastan, por decirlo así, do seu bolsillo e apostan por unha formación deportivo e educativa máis completa, pois desde o Concello non podemos máis que recoller nestas bases pois unha puntuación extra e que esperamos que ao final se vexa gratificada a hora de percibir unha subvención. O resto dos puntos sigue prácticamente igual que eran. Os importes máximos siguen repartidos da mesma maneira: 25.000 euros para a categoría estatal, para a categoría autonómica 20.000 euros, 15.000 para a categoría provincial e 1.200 para o individual. Seguimos, incluídos o ano pasado, de que non se subvencionará máis do 70% de ningún orzamento propio, en ningún caso. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. Galicia continuará mañá mércores nunha situación intermedia entre as altas e as baixas presións e con ventos de compoñente norte, de forma que teremos intervalos anubrados con chubascos máis probables na metade norte. A cota de neve sitúase nos 1.200 metros pola mañá, subindo progresivamente durante a xornada. As nubes diminuirán na metade pola tarde. As temperaturas estarán sen cambios significativos, polo que os valores continuarán a ser baixos para a época do ano. Os ventos soprarán de compoñente norte, moderados, aumentando a fortes no litoral atlántico pola tarde. A combinación gañadora do sorteo da Bonoloto de onte luns é formada polos números 8, 21, 22, 27, 37 e 48. Número complementario o 20, reintegro o número 6. No cupón da 11, e tamén no sorteo de onte luns, o número agraciado foi o 93.844. 93844. Tempo de opinión, o tempo para David Otero. Boa noite a todas e a todos. Temos unha sucesión importante de actos, de actividades e de propostas que penso que son de interese e convén falar delas. En primer lugar, hoxe, no IES número 1 da Estrada e no Antón Losada Dieguez houve un intercambio de experiencias en canto a curtas feitas e elaboradas polos alumnos e polas alumnas deses dous centros, asemade tamén coa intervención e con algunhas elaboradas por unha profesora de lingua galega e tamén logo xa a nivel profesional, por así dicilo, a través de unha productora galega. Ali estreáronse Bademecum Sor Galicia e Caixa de Música, dúas curtas levadas adiante por Marisa Otero, profesora de lingua galega, O Muiño e a Cousa, presentadas polos alumnos Víctor, Noemi, Bea e Minerva, Outra Vella no Millo, presentada por Marcos Maceira, Sombras de Guerra, presentada por Luís Miguel Lagos, e logo O Berberecho 2 e A Flor máis grande do mundo, presentadas por Senén Outeiro. As novas tecnoloxías, as novas linguaxes, os novos soportes merecen a pena no campo da modernidade, no aspecto global e integrador da lingua galega. Son curtas realizadas en lingua galega. Por outra parte, os xoves teremos
corre lingua na estrada, corre lingua vai de lingua, coa participación de moitísimos centros de ensino donde os nosos alumnos e as nosas alumnas acompañadas de profesores entusiastas concentrarémonos na Praza da Feira na estrada para facer un percorrido de reivindicación do noso idioma. Corre lingua os xoves na estrada, vela aí a presencia do idioma tamén a través das voces mozas, dos mozos e das mozas, nas proclamas e nos corazóns que latexan para proclamar todos que queren o seu idioma, que queren galego. Por outra parte, tamén o domingo, desde a plataforma Queremos Galego da Estrada, hai unha proposta para visitar o Courel, para visitar os terreos de influencia de creación literaria de Uxío Novoneira, a quen se dedican as letras galegas deste ano, e, polo tanto, o ano cultural. Da Estrada sairán autobuses gratis que poden ustedes aínda inscribirse, se así o desexan, na Asociación Cultural vagalumes.org, entón reservando a praza para ir nos autobuses, que son gratis soamente, e por cuestións de que ali no sitio non é fácil, non é doado, por cuestións de comida, si hai un prezo de 5 euros. Ben, e por outra parte, tamén creo que é importante, eu titularía préstamos que de nada valen. Pois comenzan estes días por terras da Estrada, máis concretamente o abeirar do río Ulla e nos seus coutos de Ximón de Acouso o pesco do salmón, e mesmo a nivel de concurso internacional. Pois ben, onte sábado, o día 1º de Maio Florido, de pedir e exixir traballo e asemade como se debe por todo o ano reivindicar as nosas letras, tamén, como xa dixemos, comezou o pesco do salmón. O cal abofé que se fai necesaria de presenza nos nosos ríos, pois leva uns anos de merma e case que de desaparición, sobre todo no río Ulla, de tanto abondo deles por noutrora. É claro que chegou o primeiro salmón ao anzó. Quen tivo a arte de o traer ao anzó foi un asturiano, para nós, os galegos, dicimos, de veciñanza, así un curmán de orixe e de identidade. O asunto é que, para dar a nova de tal sucedido, como anuncio ou titular para saber, dice que chegou o campano. E a nós non nos parece que ese debese ser o chamo para o primeiro salmón de cada tempo. Se dicilo así é chamo no Principado de Asturias, temos que observar que aquí nas veas da Estrada, e por demais en terras do Ulla, nin mesmo por cando Franco pescaba salmóns, ou tiraba deles, non houbo tal nome, pois nunca se botou unha campanada en celebración de tal feito. Nunca. Por tanto, do campano é un préstamo innecesario. E xa que logo, de o querer celebrar, temos algúns recursos para dicilo así ben como o pronto, o primeiro, o temperá, o de ano, o novo, o estreo, o garrido, o maial, o meiro, o querido, o desexado, o gorado, o cobizado, o veu chegando, o dianteiro, e moitos máis a dicir, é que os especialistas e a xente do común, sobre todo os pescadores, lle poderían poñer nome e non botar man deste tópico doado por xa andar polas bocas, pero referido ao primeiro salmón do ano do Eo, aló polas Veigas e outras terras veciñas de Asturias. Teñamos en conta que o salmón, ao que nos referimos o primeiro do ano, aquí no Ulla, péscase no noso río, un río de Galicia, un río galego estradense, e polo mesmo o chamo e o falar diso debese ser no noso idioma, o galego. Non sei agora, digo, pois coa idea do plurilingüismo, poida que os préstamos innecesarios xa se volvan aportes necesarios. Vayan ver. Nunca se sabe por onde salta a lebre. Boa noite. E antes da despedida, lembramos titulares. O
proxecto sectorial da cidade do Moble da Estrada e o informe de sostenibilidade ambiental relativo ao mesmo estarán sometidos á exposición pública durante 2 meses, tal como establece o anuncio que hoxe publica o Diario Oficial de Galicia. O número de desempregados registrados nas oficinas dos servicios públicos de emprego en Galicia descendía en 2.533 personas en abril respecto a marzo, o que representa unha baixada do 1,07% na comunidade galega. Adquire unha característica que lle quixemos dar dende sempre, que non só sexa un museo, senón que sea un espacio vivo e un espacio ao servizo, evidentemente, do mundo da madeira e do moble, pero tamén da cultura. O 14 de maio, Xosé Luna. O 8 de maio, o PSDG PSOE da Estrada celebra a xuntanza anual coa presenza do ministro de Fomento, José Blanco. O que era antes o apartado B dos clubs, pois había o que era o número de fichas e equipos federados estaban, digamos, mezclados. Era moi difícil neste caso pois poñer un equipo e 25 fichas, non? Bueno, para que se hagan unha idea, pois eso para determinado deporte sirve, pero encadrar nesas dúas condicións moito, Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro, o que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. E punto final por hoxe, señores. Máis nada, mañá teño unha cita con todos vostedes. Mesmo sitio, mesma hora. Aquí en Estrada Televisión. Quédense con ese dato. Arranca o proceso administrativo da cidade do Moble. O segundo dato positivo deixou o paro. A lo menos dúas novas boas para rematar un informativo que, obviamente, hoxe dá máis gusto poderllelo contar. Mañá esperemos que as novas continúen sendo boas. Máis nada, ata mañá. Saúdos, moi boas noites.